quinto B e vou a presentar a miña maqueta do sistema solar. Para facela utilicei pelotas de polispán para os planetas, alambres para as órbitas, pequenas pedras para o cinturón de asteroides. A base está feita de polispán e unhas pequenas estrelas para decorar. O mecanismo para que xire e ilumine é un xoguete vello que xa non utilizaba. Unha galaxia é un conxunto de estrelas. A nosa galaxia é a Vía Láctea, nena topas o Sol, os planetas. O sistema solar está formado polo Sol e todos os corpos celestes que xiran ao redor del. Outros corpos celestes son satélites, cometas e meteoroides. Os satélites son astros que xiran ao redor dun planeta. O noso satélite é a Lúa. O Sol é unha estrela xigante que é a que dá luz e a calor á Terra. Os planetas, según a súa proximidade ao Sol, divídense en planetas interiores ou planetas exteriores. O que divide os planetas interiores dos planetas exteriores é o cinturón de asteroides. O cinturón de asteroides está formado por pequenos trozos de planetas, metais e pedras. Os planetas interiores son Mercurio, Venus, Terra e Marte. Os planetas exteriores son Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Agora vou falar un pouco de cada planeta. Os planetas xiran ao redor do Sol en un movimento semicircular chamado órbitas. Mercurio é o máis pequeno e o máis cerca ao Sol. Venus é brillante e podemos velo dende a Terra e alcanza altas temperaturas. A Terra ten un único satélite e chamase a Lúa. A Terra é o único planeta do sistema solar que ten vida. Marte tamén é coñecido como planeta roxo. É rocoso e seco. Saturno, Xúpiter, é conocido polos seus anéis. Xúpiter é o planeta máis grande do sistema solar. É gaseoso e unha característica del é a súa grande mancha roxa. Saturno é conocido polos seus anéis. Os anéis están formados por xeo e por pó. Urano é o planeta que xira de lado e ten uns anéis, pero son moi finos e non se poden apreciar. Neptuno é o máis lonxe do Sol. É frío e oscuro. Agora vou falar un pouco da Terra. É o terceiro planeta do sistema solar. Está situado entre Venus e Marte. A Terra tamén é coñecido como planeta azul, xa que unha terceira cuarta parte del é auga e unha cuarta parte é terra. A Terra está a uns 150 millóns de kilómetros do Sol. A Terra realiza dous movimentos, o movimento de rotación e o movimento de traslación. No movimento de rotación xira sobre si mesma e tarda 24 horas, e aí temos o día e a noite. E no movimento de traslación xira ao redor do Sol. Tarda 365 días, 6 horas e 9 minutos. Aí temos as 4 estacións: primavera, verán, outono e inverno. As distintas temperaturas das estacións son causadas polos raios solares. Se veñen máis inclinados fai máis frío e se veñen máis perpendiculares fai máis calor. O único satélite que ten a Terra chamase a Lúa. A Lúa no seu percorrido alrededor da Terra tarda 28 días en dar unha volta á Terra. Alrededor da Terra ten 4 fases, chaman as fases lunares: cuarto menguante, cuarto crecente, lúa chea e lúa nova. Hasta aquí a miña explicación do sistema solar.